Entroido, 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 entroido. Vamos pa Verín, que xoves de comadres. Vámonos pa Laza, que o farrapo xa se empapa. Lévame a Taxizo, cando me pego un brinco. Vamos pa Viana, vamos pa Sarriá. Lévame a Ourense, porque a sangre xa me ferve. Quero ir de parranda, de dormir disfrazao. O da nosa terra, eu entroido máis en xebre. Vamos pra Maceda e pa Valencia. Entroido é máis ca un sentimento, é puro movimento, a ritmo de disfraz. Entroido a marcha do momento, a veneno o pensamento, é máis ca un carnaval. Entroido a